vídeo de servicio público no que vos quero mostrar algunas das medidas que temos que adoptar para evitar a aparición ou a xeración de enfermedades de transmisión alimentaria como a salmonelose, o anisakiasis ou a triquinosis. Imos alá. A primeira das medidas que temos que tomar é evitar a contaminación cruzada. Cando temos alimentos crus e alimentos preparados, elaborados ou cociñados, nunca deben de mesturarse, nunca deben de xuntarse nin na mesma superficie, nin empregar os mesmos utensilios, sexan coitelos, facas, garfos, pinzas, bandexas, táboas ou calquera superficie para evitar o trasvase dos microorganismos do cru ou que xa está cociñado, preparado e elaborado. Despois, ademais de xene personal ou aseo personal, é a limpeza das superficies, pero ollo cuidado, porque por moito que empreguemos xabón e detergente, estes esponxas, estes panos que empregamos nesta limpeza das superficies van a ter un tempo de vida, a partir do cal van a, se non os tiramos ao lixo ou non os recambiamos ou non os compramos outros novos, van a actuar como unha fonte dunha gran cantidade, unha gran variedade de microorganismos que por moito detergente, calor ou limpeza que fagamos deles, van a eliminarse, van a estar presentes igual. Entón, tirando con eles e mercando outros, fin do problema. Caso de alimentos que obtemos da terra directamente, leitugas, cenouras, remolachas, que están en contacto con a terra. Na terra aí pode haber microorganismos, tanto como os caracóis, as lagartixas, as miñocas, etc., como bacterias, virus ou parásitos, que polas augas de escorrentía, de regadío, poden pasar por este tipo de alimentos. Que temos que facer para evitar estas enfermedades de transmisión alimentaria? Lavalos e desinfectalos con un pouco de agua, unhas pingas de lixivia, apta para o uso culinario ou para o consumo alimentario. No caso de o ovo nunca debe de lavarse. Por que? Porque ten a casca, por moito que teña lixo, suciedade nela, a casca é porosa. Cando lavamos, facemos que todo entre para o interior do ovo. E despois, tampouco debemos cascalo ou rompelo no borde dos recipientes que empreguemos para preparar as elaboracións do ovo, como un bolo, un biscoito ou unha bolaxa. Do mesmo xeito que tampouco debemos separar a clara da xema empregando as cascas para evitar a transmisión a través da casca deste tipo de microorganismos. Ainda que o máis importante é que cando empreguemos o ovo cru nunha maionesa ou nalgún tipo de elaboración, sempre este refrixerado se consuma o máis axiña posible para evitar a proliferación da salmonela e da lugar a salmonelose, enfermedade gastrointestinal. Para actuar en modo seguro e evitar todo isto, podemos empregar as claras e xemas xa pasteurizadas que nos evitan todos estes problemas. Onde o mesmo xeito ocorre no caso do polo, tanto da casa como o polo que se merca no supermercado. Este ten, ao igual que nos da nosa pel, unha serie de bacterias que non lle son patóxenas, que son as campylobacter, que cando lavamos a carne do polo, o que facemos é diseminar esas bacterias por toda a nosa cociña, por todas as zonas onde esteamos a traballar, e podemos dar lugar a unha intoxicación semellante á da salmonelose. No caso das latas, envases ou conservas que estén abolladas, abombadas, con magulladuras, con golpes, con calquera alteración físico-mecánica na súa disposición, isto é signo de que se está producindo a proliferación de clostridio no seu interior e que o que consumamos dela vai nos provocar unha das enfermedades de transmisión alimentaria máis graves, que máis risco nos pode producir para a nosa saúde porque pode chegar a ser mortal, que é o caso do botulismo. Nunca merquedes unha lata, un envase ou unha conserva que presente este tipo de alteración física. E logo está o caso dos alimentos que comemos crus, como o caso do pescado, onde temos a presenza da anisakiasis producida por parásito da anisakis, e o caso da triquinosis no caso da carne de xabarín, sobre todo, e de porco en algúns casos. Que debemos facer para evitar a aparición destes ambas dúas enfermedades de transmisión alimentaria? Refrixerar, conxelar durante, no caso do pescado, 72 horas ao menos ou máis, a menos 20 graus Celsius, o pescado antes de ser consumido cru, e no caso do porco de xabarín, máis de 4 a 5 días. E, sobre todo, máis importante, sempre cociñar o alimento, garantizando que no seu interior se chegue a unha temperatura de 60 graus ou máis, para evitar calquer tipo de aparición destas enfermidades. E ata aquí o vídeo por hoxe. Deica logo.